Ir de tapas é un dos costumes populares con arraigo na nosa terra. Está muy buena la tapa, la verdad que sí, yo ya probé unas cuantas y muy rica. Sí, de sésamo, tiene sésamo y está muy buena. Presentamos un cono con forma de xelado, feito de sésamo e vai recheo de carne de cerdo, de porco, coronado con bechamel de cebola e avellanas. É unha das propostas do Ribadeo de Tapeo deste ano, pero hai máis. É un carpacho de pulpo, dentro leva un pilpil de pimentón, unha esfera de puré de pataca e encima un falso caviar de pimentón. Son un rabo de pulpo frito en fariña de garbanzos e vai todo aliñado con sal de mencía. A presentación tamén conta a hora de saborear. Todo entra polos ollos. Non ten nada que ver co sabor co pulpo da feira ou co pulpo cocido galega, simplemente. É totalmente diferente, está unha idea boa. Unha oblea de castaña que protexe un licuado de chícharos e outra das exquisiteces que se poden degustar estes días en Ribadeo. Tenemos una rillet de raya y botarga. La presentamos sobre un licuado de guisante de temporada, fresquito, y le acompañamos con unos tubérculos escogimos remolacha y rábano. No concurso gastronómico participan 45 estabelecementos de hostalería. Xa é a 14ª edición que desde o Concello organizamos esta especie de reclamo en temporada baixa. Sempre o facemos para dinamizar un pouco a hostelería local. Unha aplicación móvil facilita a localización dos locais e as tapas. Os horarios de atención, o tipo de tapa, hai tapa para celíacos, hai tapas vegetarianas, algunhas penso que son dignas de estrelas Michelin e de recomendacións deste tipo, pero todas teñen un componente que están moi boas. Ata o vindeiro domingo, día 19, hai tempo de probalas.